O Festival Xoldra de Aguiar celebrarase o 30 de xullo no Concello de Pereiro de Aguiar e ten como principal obxectivo a posta en valor do rural coa cultura das festas populares como instrumento catalizador dun evento musical durante o día, dende a sesión vermú ata a noite, ademais de contar con programación infantil. Produto cultural, musical, de música tradicional galega, acompañado tamén de comida popular, é unha xornada de convivencia durante todo o día, con música tradicional galega e xantar popular, o cal pois, eu quero felicitar en este caso unha vez máis a Escena Sonora, que como decíamos outro día é unha produtora musical, cultural da provincia de Ourense e polo tanto pois, agradecerlle que genere proxectos culturais como estamos a falar de Xoldra Aguiar. Isto entronca con dúas cuestións. Primeiro, isto reforza a oferta cultural que dentro do Concello de Pereiro, en colaboración con outras administracións e promovidas tamén directamente por nós, pois pretendemos que cada vez sexa máis importante. Evidentemente nós non se asimila sempre o Concello a unha vila, aínda que por poboación supera moitas das vilas que hai en Ourense, pero é certo que temos moitos veciños e casi 7.000 veciños merecen unha oferta cultural adecuada e iso é o que pretendemos facer a pesar da dispersión que hai. Sin duda. Os asistentes poderán gozar dun evento no rural ao aire libre das actuacións dos grupos galegos La Matumbá, Os do Fuelle e Brincadelia. O prezo das entradas a venda en ataquilla.com é de 15 euros, dos que 5 destinaránse ao Banco de Alimentos do Concello de Pereiro de Aguiar. De todo o que facemos, outro día presentábamos o ciclo